nada en Santander en 1971, é unha enxeñeira industrial española que lidera o grupo do CSIC e que inventou o primeiro exoesqueleto biónico para nenos con atrofia muscular espiñal, enfermidade que afecta a preto de 2000 menores en España. É coñecida a nivel mundial. Creceu nunha contorna científica. A súa nai é doutora en física e profesora de universidade, e o seu pai é catedrático de electromagnetismo, creador da Escola de Enxeñería de Telecomunicacións en Santander. Doutora en Robótica en 2009 pola Universidade Politécnica de Madrid e científica titular no Centro de Autonómica e Robótica. Comezou a súa traxectoria profesional especializándose no deseño de robots orientados á industria, ata que en 2009 coñeceu a Daniela, unha nea que por mor dun accidente de tráfico quedou nun estado severo de tetraplexia. A partir dese momento, o seu traballo centrouse en fabricar dispositivos orientados a mellorar as facultades físicas, contribuír á rehabilitación e aumentar a mobilidade de nenos que sofren enfermidades neuromusculares dexenerativas.